Muchas gracias, señor presidente, señores deputados e deputadas. En primeiro lugar, quero agradecer ao Grupo Socialista esta iniciativa. É unha proposta que compartimos o que é o fondo da cuestión, a preocupación polo sector, e evidentemente compartimos a análise e os datos, eso vaya por diante. É unha proposta que plantexa facer un estudo, un informe que analice como afectaría a aplicación das ITQs ás pesquerías do Cantábrico e nos compartimos, dende logo, esta mesma preocupación, pero entendemos que o efecto desta aplicación sería bastante negativo. Por iso presentamos a nosa emenda de engádega, é dicir, estamos de acordo que se vai adiante co informe, pero a verdade é que xa existen estudos que detectan os problemas derivados deste modelo pesqueiro privatizador. Entón, polo tanto, nos referimos a eses estudos. Para nós sería como podar unha árbore cunha rebarbadora. Por iso non nos parece o mellor o máis axeitado. É necesario actuar para garantir a sustentabilidade dos stocks de peixe no Cantábrico e no conxunto dos mares do planeta, pero non compartimos que esta sexa a fórmula. Pero por iso engadimos, mediante a nosa emenda, o seguinte texto, que sería: o Parlamento galego manifesta a necesidade de garantir cotas propias á flota artesanal do Cantábrico noroeste, restrinxindo o acceso de outras flotas ás súas cotas e capturas, ademais da non aplicación das ITQs. A aplicación das ITQs en outros lugares do planeta demostrou dúas cousas. Por unha banda, non serve para reducir o esforzo pesqueiro, pero sí para acadar reducións de ata o 30% das flotas e concentrar en menos barcos o esforzo pesqueiro e o beneficio, o que se traduce en concentración de capital, menos emprego e máis desguaces. Pode chegar incluso a crear burbullas especulativas sobre as cotas. Lembremos os problemas do noso agro coa cota láctea, precisamente é un caso que se pode equiparar. A implantación de cotas individuais transferibles significa que estas poidan ser vendidas e compradas ao mellor postor, algo que consideramos que sería moi pernicioso, igual que a privatización dos recursos mariños. Incluso poderían ser utilizados como garantías hipotecarias ou monetarias subsidiarias, provocando a súa utilización como avais e, polo tanto, un novo mercado e especulación financiera coas cotas, que podería producir unha sobreinflación do prezo destas cotas de tal forma que en moitos casos superen o valor real xerado pola industria pesqueira afectada. Pero, ademais, provocaría desaxustes inaceptables para a flota artesanal, a cal é a prioridade do noso grupo protexer, e faríanse seguramente en base a criterios históricos, o que prolongaría no tempo polo seu feito de ser permanentes as desigualdades que xa sufren os nosos traballadores e traballadoras do mar e toda a frota. En Marea defende o reparto de cuota que debe responder a criterios socioeconómicos, non en base aos históricos, e favorecer máis a cota que máis empregos produza por tonelada descargada. Impide o acceso ao mar a novas xeracións que estaría obrigadas a comprar cotas que estaría por encima do seu valor real, precisamente polo mercado especulativo, e lembremos o que pasa en Galicia coa compraventa dos GTs para as embarcacións e todo o problema que temos derivado desta xestión. En definitiva, estaríamos deixando pescar soamente a quen poida pagalo, o cal é totalmente inxusto e nós en ningún caso podemos apoialo, e concentrando recursos nas mans dos máis fortes e poderosos e non da maioría do sector do mar do noso país, e sobre todo a xente que ten todo o dereito a poder traballar en igualdad con quen ten máis recursos ca eles, porque o mar sempre foi unha fonte de riqueza inigualable na nosa terra e que dou acceso a todas as clases traballadoras e as maiorías sociais de toda a franxa litoral de xeito directo e indirecto. Polo tanto, se o Grupo Socialista acepta a nosa emenda de engádega, vamos a apoiar esta iniciativa. Moitas grazas.